E agora que nos imos achegando ás datas do Nadal, Triqueta Verde traenos un novo título que se chama Sempre Nadal. O seu protagonista é un coello chamado Pepiño que se atopa con que unha mañá na súa casa todos son sorrisos, vai a vir toda a familia para xantar xuntos, veñen os veciños a felicitar o Nadal. Entón, el faise unha pregunta, porque claro, bota todo o día mirando, hoxe é o día que mellor nos portamos, é o día que máis alegres estamos, é o día que cantamos, bailamos, rimos. Entón, di, por que ten que ser só así no Nadal? Se tan ben nos portamos no Nadal, se somos tan felices, se nos levamos tan ben cos veciños, ca familia, xantamos xuntos, bailamos, cantamos, por que non pode ser Nadal todo o ano?